Popular en Marea será moito, señor presidente. Perfectamente. Buenos días, señor presidente, señorías, señor candidato, ciudadanía de Galicia. Escribió Porteiro Barea, ao fundar as Irmandades da Fala, en Compostela en 1916, a conciencia do noso pecado. O primeiro, ser xustos, non botar a outros a culpa dos nosos pecados, teñen da voz do cos seus. Antón, nesta Cámara, o candidato popular dixo que os pecados que se puideron cometer nestes muros espiarán nas urnas. Señor Feijóo, non lle bote a culpa a xente. Hai pecados como o paro, a desigualdade, a emigración e, sobre todo, a corrupción que só comete quen goberna. Como proceso electoral, non a xente dos pecados, en Marea votará non a súa investidura. E como candidato aludido o discurso das Irmandades da Fala, será unha xusta homenaxe ao centenario do seu nacemento a súa vocación, xa que constituen para nós a primeira Marea galeguista formada nas nosas cidades e vilas, mostra dunha sociedade civil inconformista que se une arredor da lingua, pero tamén dos problemas sociais e políticos de Galicia, que desembocará como proxecto político no proxecto Partido Galeguista.